Moi boas, xente, moi boas a todas, a todos, benvidos a outro directo máis Orgullo Galego. Eu creo que é o directo xa 78, penso que é o 78, e nada, é un directo así un pouco a unha hora distinta, non ao que facemos, pero bueno, eu creo que é boa hora tamén, e sobre todo que, como digo sempre, sabedes que estas conversas quedan subidas a nosa canle de YouTube tamén, en formato podcast, no iVoox, así que, bueno, se sabedes, pois, xente que non o puido ver, non o pode ver hoxe, non? Ou non o podedes ver enteiro, pois, mañá pola mañá van a estar subidos aí, non? Como digo, este é o directo número 78, pero é un directo especial, é o primeiro, a primeira das 6 conversas que vamos a ter no vindeiro mes. Son conversas que parten dun proxecto que impulsa a cooperativa Suseia, que eu vos animo a seguir tamén pois polas redes. É un proxecto que vai tamén da man da área de patrimonio da Deputación da Coruña, que ten, bueno, que o que busca é ligar o patrimonio material e inmaterial, xunta nuns videoclips o noso patrimonio, varios lugares representativos da nosa cultura, do noso patrimonio, con grupos emerxentes da música en galego. Entón, esa mestura dá como resultado pois un proxecto que comezou no día de onte, co videoclip de Adar Andrizman, que é o que vamos a entrevistar hoxe, e que vou a deixar a ligazón por aquí. Tédela tamén no Instagram da Deputación da Coruña, tédelo tamén na canle de YouTube da Deputación da Coruña, e vou a deixar aí a ligazón de YouTube, entrade aí, comentalle, deixade un comentario, e, bueno, é un proxecto moi interesante que nos vai a levar, como digo, no vindeiro mes un pouco máis, a distintas conversas. O noso papel de Orgullo Galego pois é emitir conversas con estes grupos e tamén dar difusión a estes videoclips. Como isto vai estar fora de directo, para a xente que nos está desescoitando fora de directo no podcast ou no YouTube, eso, para ver este videoclip podes entrar na canal de YouTube da Deputación de Coruña ou falarnos directamente tamén polas redes sociais e ver este videoclip que é moi chulo e do que vamos a falar agora, non? Nada máis, vamos a ter unha pequeniña conversa na vindeira media hora, así que lles vou a dar paso porque xa os vexo por aquí. E nada, dicirvos tamén que se queredes facer unha pregunta ou varias preguntas, eu animo a que fagades preguntas, pois que se xeres no chat e vounas meter pois pouquiño a pouco, non? Vamos a darlle. Aí estamos. Moi boas. Hola, Hola, Que tal? Que tal todo? muy bien, muy bien. Contentos. todo ben? Acabando de Eh, ensayar. Acabando de ensaiar agora, non? Xusto agora. E, bueno, sempre lle pregunto a xente que ven por aquí. É a súa primeira vez no Twitch? Sí, a nosa sí. Bueno, eso sempre hai unha primeira vez. Eu espero que sexa a primeira de moitos. Moita xente que lle pregunto sempre alucina porque nin coñecían esta plataforma ou non pensaban que iban a salir nela nunca, non? Porque moitas veces asociamos bueno, emisión de videoxogos e outras cousas, pero, bueno, hai que adaptarse ás novas tecnoloxías, non? Correcto. Bueno, eu, primeramente, antes de nada, gustaríame que as 4 persoas que estás aí, que vos presentedes, pois, un poquinho para a xente que está conectada, para coñecervos un poquinho máis, non? Ben, eu chamame Tito Ridman, toco a guitarra e baixo harmónicas, fago os coros, canto. Por aquí, bueno, o seguinte, que se presente. Eu son Andrés e toco baixo. Eu son Arturo e toco a batería. Eu son unha Dara e son a voz. Pois aí está, xa as coñecedes, como dicía antes, podedes ir deixando preguntas que eu non as vou a deixar para o final, vou nas ir metendo polo medio. Para comezar, entón, a primeira pregunta que vos quería facer é eso, quen son a Dara Ridman, de onde sodes, e tamén como vos podemos encadrar artísticamente, non? A nivel musical. Bueno, vamos ir por partes. Primeiro,
Eso, quen sodes, de onde sodes? Bueno, eu sou a Dara, eu son mitade Lira, mitade Meixenda, o sea que son 100% Costa da Morte, e despois eles son de Coruña os De tres. Coruña, neste caso de Labañou, do barrio de Labañou e de Monte Alto. Ostras, sodes de distintos sitios. E por curiosidade, como facedes entón para ensaiar? Que quedades nun punto intermedio? Como facedes? No, quedamos no local de Arturo, el ten aquí un estudio de grabación, eu vivo en Coruña durante a semana, entonces, pois, é fácil cadrar. Claro, claro, entonces sí, sí. Bueno, preguntábamos en que estilo podemos encadrarvos, pero antes diso, vou vos preguntar un poquinho como naceu o proxecto. A ver, o proxecto principalmente naciu con Tito e comigo, dai ven o nome de Adam Ritman. Non sabíamos que íbamos nin a montar un grupo, nin que íbamos a dar bolos, nin nada. Nos coñecémonos porque eu traballaba nun bar en Samamede, este sempre viñan de vacacións por ali, e un día empezamos a falar da música, non sei que, e tiñamos mogollón de cousas en común, e cando vim para a Coruña, pois un día quedamos para facer un tema, non? Na súa casa. Fixemos un tema de Rosalía, versión reggae, que é Cantarte de Galicia, foi o primer tema que publicamos, o primer vídeo, Sí, o primeiro. e aí xa creo que esa mesma noite, ao día seguinte xa tiña como 3000 reproduccións, unha cousa así, e nós o fixéramos de carallada para felicitarlle o cumpleaños a unha amiga. Entón, desde aí nos empezaron a chamar, que se dábamos bolos, que se non sei que, realmente só tiñamos un tema. Entón dixemos, bueno, pois veña, seguimos montando cousas, para completar o grupo necesitábamos un baixista, Andrés, que é cuñado de Tito, e Arturo, que era colega de Tito tamén, e así foi como os conocín eu a eles lle molou o rollo que estábamos facendo, e, bueno, pois desde aí xurdimos, fai 5 anos aprox. Sí, a raíz dun videoclip. Sí. Empezamos, collemos un tema, e nesos momentos que quedamos aquí no local para facer o vídeo, estaba Arturo, estaba traballando coas súas cousas, e dixenos, te pos aquí coas congas e tal, e facemos un vídeo, veña. E pouco a pouco, Eles fomos sumando, sí. Depois fomos xa sumando. Sí, foi progresivamente, non? E comentábades eso, dun vídeo, unha versión reggae, pero realmente en que estilo podemos encadrar a vosa formación? Estilo ou estilos? Bueno. A ver, o estilo, así, para dicirche algún de base, eu creo que rock folk é o que máis nos identifica. Esa é a nosa base. E dai traballamos, é verdad que hai temas que teñen pois matices de outros estilos. Por exemplo, temos esa reggae, que só é a única que temos. Moita xente, cando nos describe tal grupo reggae, tal, non, só hai ese tema que leva esa onda reggae. Despois temos un pouco de blues, de funky, de soul, pero igual, mistura, digamos. Sí que a base que nos identifica é rock folk. Pero tamén hai anacos de todo, porque tamén hai casos de reggae en outras cancións. Sí, pero o que ven sendo a base... Hai moitísima mezcla. Coa música... Pero a base é sempre... A base é rock... E dende aí vamos matizando. O rollo é que os catro temos diferentes... Aos catro nos mola a música, coincidimos en mogollón de cousas, pero tamén nos molan moitos estilos variados. Entonces, cando empezamos a xuntarnos, a ensayar e a crear, facíamolo desde a base de queremos pasalo ben, queremos disfrutar do que facemos, non queremos limitarnos en nada, tampouco sabíamos o que iba a pasar nun futuro, nin que íbamos a gravar 2 CDs, nin que ahora nos íbamos a topar aquí. Entón era como en plan, vamos a disfrutar do que facemos, non queremos nin etiquetas nin limitacións, pero bueno, está claro que sempre hai que traballar dende unha base conxunta, non? Claro. Igual si poderíamos definila aí. Digamos que o estilo é unha cousa que vai sendo só co tempo. Sí, de feito, do primer proxecto ao segundo xa hai un cambio, do segundo ao terceiro vai haber outro, pero bueno, a base sigue estando, sabes? Eso non se perde en ningún dos proxectos que estamos facendo. E sobre o que comentades, bueno, sobre distintos estilos e influencias, non? Un pouquiño, pois, a hora de facer as letras e compoñer os temas, non? Que é o que... Como é ese proceso de elaboración? Quero dicir, que é o que vos inspira? E supoño que en cada tema é cando podedes darlle unha volta, pois si o estilo vai máis por un lado ou vai por outro, non? Eso, que é un pouco o que vos inspira na composición? A ver, no caso das nosas letras, hai varía entre letras propias que temos e tamén temos poemas musicados de Rosalía de Castro e logo tamén temos dous de Ales, que é un amigo noso de Corcubión que nos cedeu dous poemas que musicamos.
eu penso que a base das nosas composicións, cando traemos unha letra, normalmente eu só traio as letras, Tito tamén ten algunha que é súa, básome na emoción ou no sentimento que a min me transmite esa letra, Claro. para presentarlle ao grupo, non? Claro. Se cantas algo, penso que a persona, por exemplo, todos, non? A tocar e tal, pero cando cantas algo, tens que cantar algo que estés sintindo realmente, sabes? Non podes cantar algo que non sintas, entonces o que facemos é buscar a emoción que ten esa letra, que significado emocional ten, que che transmite, e ti te generas como a historia deso na cabeza. E unha vez que te generas a historia deso na cabeza, é super fácil, porque xa tes unha letra que te está contando unha historia, estás buscando uns acordes, unhas armonías que van acorde a esa emoción desa historia que te está contando, estás buscando un acompañamento que vai acorde, e despois, bueno, eso é a primeira fase da creación, que solemos facela Tito e máis eu tamén. Sí. E despois, cando xa se trae ao estudio, é cando empezamos a poñer os matices de todos, non? Pois empeza a bater, a buscar a súa onda dentro do que nos fixemos, Andrés tamén co baixo, para generar o conxunto. Pero bueno, Claro. está moi guai. A veces é sonora. Está moi guai porque non hai ningunha limitación, nin ningunha orde desto ten que ser así, así porque sí, senón que ao final pois é unha apertura a poder cada un aportar o seu gran de area a esa creación, sabes? Creo que iso é o que máis Sí. mola. Eso sí. O máis importante é pasalo ben e sentir o que se está facendo. Sí. Claro, por eso comentabas antes de Rosalía, non? Dunha versión que fixeras. Creo que decías de Rosalía, quero dicir, entendo que tamén pois que os escritos de Rosalía pois é algo que vos tamén inflúe, non? Que vos toca a hora de poder logo versionala. Sí, a ver, por exemplo, que eu con Rosalía, que che vou dicir? A min flipame Rosalía, non? Xa non só polo que escribiu, senón pola muller que foi, por unha muller reivindicadora, loitadora na súa época, o sea, a mentalidade aberta que tiña, sabes? Falaba de todo, falaba, porque moita xente conoce a Rosalía como ai, a muller da negra sombra. Non era eso, sabes? Era unha tía que era unha revolucionaria nos seus tempos, e ela mesma di, eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos, eles son a lei que rexe o meu destino. Eu creo que iso é como unha frase que todos deberíamos ter gravada con nós todos os días da nosa vida, non? Entonces, non sei, síntome moi identificada con ela, creo que aquí tamén musicalmente todos, sí. Sí, e que ademais nos últimos anos cobrou bastante forza, así, pois distintos grupos teñen elevado a música, letras delas, non? E que está moi ben porque xusto que comentas ti, que durante moito tempo sí que cargou o San Benito este de ser, bueno, chorona, que sempre choraba, que non tal, cando ten un pouso moi reivindicativo en todo o que escribiu, non? Sí, a ver, a mí pareceme, o sea, maravilloso que haxa grupos que estén versionando, que cada vez máis xente o faga, sobre todo que as novas generacións que veñen, sabes, a conosan desde outro punto de vista e de mole o que é noso tamén, non? Porque, joder, é unha tía que deixou un legado increíble e penso que está guai, que sí. Sí. E unha pregunta que vos quería facer, que realmente non é miña, que nos la deixaron polo Instagram, pero é si a Costa da Morte está presente nas vosas composicións no que é na vosa banda. Sí. Sempre. Polo menos nas letras que fago, sí. que traeu, sí. A inspiración musical tamén. É que eu son moi da miña terra, sabes? De Galicia en general, pero xa se me tocas os meus marcos, sabes? É como... Eu non podía vivir sin mar, sin monte, sin a naturaleza, sin un gallego propio, porque cando canto non canto en galego, non canto en galego normativo. Eu canto en gallego, con seseo, con geada, como aprendín e como falo todos os días da miña vida, como fala a miña avó, como fala a miña nai, orgullosa que flipas, claro. Aparte que Arturo e Baixeu, por exemplo, que somos da Coruña, temos moitísima Costa da Morte, a zona de Carnota, desde fai un montón de anos, é como unha segunda casa, algo que nos inspira. O paraíso. O noso paraíso... De feito, conocémonos ali, o sea, está presente no principio de todo, xa. En que nos dixéramos, hola, como te chamas, Tito? Hola, Dara. Hola, Arturo, sabes? Que teña un grupo que se chamaba Ardora. E Ardora ven dali. Xa. Que interesante, sí. Pois, ademais, bueno, desas influencias, sí que quería entrar, pois, xa no que no tema este que deixei aquí no enlace, que eu, para xente que foi entrando agora, comentar que na canle da Deputación da Coruña tedes subido o videoclip deles,
ese tema, ese traballo, Muiñeiras, como xurdiu? Por que ese nome? Como xurdiu? Como foi o proceso de elaboración? Porque, se non me equivoco, o tema igual me tazoca, pero o tema existía antes de que se representara neste videoclip, non? A ver, o tema, o que ven sendo, sí, A canción, a canción é unha canción popular, é unha canción archicoñecida, va. Eu non sei quen é o autor da letra ni nada. Sí. E o tema forma parte do noso segundo CD, que xa levamos con el antes da pandemia, por aí, xa estaba Sí, por aí, publicado, xa estaba- desde antes da... Xusto Xusto antes. antes da pandemia foi cando presentamos Por Elas, que é o segundo proxecto, e Muiñeiras forma parte dese CD. Despois, co tema da pandemia e tal, tivemos que parar as presentacións. Foi o primeiro tema que fixemos todos xuntos. Sí, Sí, eu soñei con ese tema. Levantei-me un día, eu estuve toda a noite dormindo, soñando co tema, sonando así o tema. E cheguei aquí e dixen, chavales, teño unha paranoia de idea. Teño esta letra, pero eu soñei que era así, pois aquí entraba batería, tal, non sei que. darlle algo de... Vamos probar a ver o que sale, pero nos soños sonaba que te cagas. Un estilo medio... E claro, e xa empezamos a facer a idea, en plan, rollo, veña, pois, platiños aquí, e Tito dixíame, que acordes son? Eu non sabía, porque claro, no soño nin nada, que ele é o que leva a cantante o tema da armonía e tal. E dixei, non o sei, tío, tarareo xa así e tal, ao final fomos sacando, e sonaba de pinga, sabes? Eu había soñado co tema, eu estaba escoitando o estudio e dixen, así. E de feito, é un dos temas que eu creo que todos, tanto nós como o público, máis disfrutamos no directo, que é un aquelarre total. Unha peculiaridade do tema é que nunca o ensayamos. Sempre que temos un bolo, ensayamos todo o repertorio, pero ese non, porque se vai formando nos concertos, a xente aí, Todos sabemos máis ou menos como vai, estructura e tal, pero nunca antes dos concertos ensayamos ese tema. Esa canción ten unha línea musical un pouco estilo psicodélico, pinfloiano, que gusta moito. Sí. A partir desa parte un pouco de loucura, de psicodelia, creamos... creo que a magia tamén foi esa, que foi chegar aquí, mira, soñen isto, de repente xa se generou entre todos, e foi como, aparte eu son super supersticiosa, sabes? Cada vez que se ensaya, este non se ensaya, este mañán xa saldrá como tiña que salir, e saldrá ben, e sempre se crea como un aquelarre, unha festa nova con ese tema nos directos, non sei, unha energía moi guai, Había viño, eso tamén influye. Non, pero non é só polo que nós sentimos cando tocamos, senón tamén pola reacción que vemos da xente, sabes? Que iso é super agradecido tamén. Sí, sí. E sobre o que comentabas agora, de que dicías que era super supersticiosa, non? Xusto, quería preguntarse, porque como foi o proceso para adaptalo a esta proposta, non, de videoclip, neste espazo no Dolmen de Dombate, porque ademais, claro, é un espazo, bueno, que vou dicir, o sea, dos máis importantes a nivel funerario de toda a Península Ibérica, ten moitísimas lendas detrás, como todos estes espazos, non? E como foi a idea, pois, para dicir, bueno, pero vamos a adaptar este tema a este espazo, porque entendemos, non, que pode encaixar ou... Sí, a ver, nós tamén tiñamos a verdade que estábamos pendentes da disponibilidade, porque entre os curros de uns e de outros tiñamos que ir desde Coruña hasta o sitio onde se fora a gravar, entón tiñamos que buscar algo que xeográficamente estuvera cerca do noso punto para que fora viable, non? Cando nos propuxeron o do Dolmen de Dombate, pois eu creo que foi maravilloso, porque xa o que estás contando ti da historia, do misticismo, dos ritos funerarios, o Castro de Porneiro, os dolmens que están relacionados cas mouras, neste caso, neste tema, había unha meiga, que tamén é unha figura femenina, igual que a moura, pois que tiña pois unhas capacidades superiores, non, ao resto da población, por eso eran miradas un pouco de lado. A xente temíalle as mouras, porque ti cando te encontrabas unha moura, ou fiando na roca, ou peinando o pelo, ou que fora, a moura che enmeijaba, che maldesía, non? E neste caso, pois as meigas tamén estaban un pouco así, nesa onda, e a verdade é que eu pasei no caralludamente. Non, eu creo que todos... Todo máxico. O equipo foi... O lugar máxico para ese tipo de canción. Moito frío. Inspirou bastante, moitísimo frío. Había moito frío, pero eu penso que... palmábamos. Sí, tanto o lugar como o equipo, despois as risas que nos botamos, sabes? Que... O videoclip está así moi serio e tal, pero aquilo foron unhas risas moi guais. Eu, a verdade, que estou moi agradecida.
É que ademais, claro, eu non sei, pero unha cousa, claro, é subirte non a un escenario, outra cousa é estar gravando ali diante, non sei como foi eso, incluso vos foi máis difícil, non? Ou... Eu penso que para eso o que mellor se lle dá é Tito. Porque Tito, o de meterse... A ver, Tito xa é actor, el de por sí, xa é... Sabes? Xa fai teatro, xa fai outras movidas. Creo que non os tres igual somos os que peor o pasamos nesa parte. A min dixíanme, tírate no chan, e eu tirame no chan, porque eu son guiada, sabes? Dísme, arrebólate aí, arrebólame o que faga falta, arrebólame outra vez, arrebólate outra vez. Tito xa é máis profesional, sabes? A súa toma era, esta toma, tal, e mallao. Pero, bueno, ao final pasámoslo guai, foi unha experiencia moi guai. Unha grabación, unha tarde-noite, digamos que en pouco tempo, pero temos que improvisar un pouco, o realizador, bastante bo, o mellor dito, a realizadora, e o equipo de grabación estupendo, estiveron moi ben con nós. Sí, foi moi guai. E iban ocorrendo as ideas, eles xa che iban dicindo máis ou menos o que tienes que facer, xa eles tiñan a idea pensada, entonces era moi fácil, sabes? Porque chegabas ali, aparte super bo rollo, eles dicíanche, bueno, ahora vamos a probar unha toma aquí, hai que facer isto tal, e ti facíalo as veces que fora, sabes? É moi guai. Aparte que o lugar inspira, certamente para facer ese tipo de cousas. Depois, cando chegou a noite, xa te metías no rollo. Eu xa non era eu, xa era media meiga, non sabía se era media meiga, se era media moura. A ver, a mí tamén me gusta facer mal, sabes? Entón estábamos ali xa máximo, moi guai, moi guai. E ademais, claro, entendo que non levastes digamos, un guión, unha escenificación xa pechada, sino que logo no propio sitio foi surdindo un pouco tamén, non? Sí, é que nós non sabíamos o que íbamos a facer. Nós sabíamos que o vídeo se grababa aí ese día. Chegamos e xa te digo, a ver, tamén tivemos a sorte de estar cun equipazo, sabes? Tanto en paciencia como en formas como en todo. E che van dicindo, guíate por aquí, guíate... Entonces é algo que ti non controlas, que no meu caso é a primeira vez que pasei algo así, foi super fácil e unha experiencia moi guai. Pois se había alguna cousa, pois se discutía, sabes? O sea, vendo o que había e como se podía facer a idea da canción ou que tiñan eles, pois aquí vamos facer, non, mellor prefiro facer isto, outro, aprende lume aí e tal. Sí. Estabas aberto ao cambio, sabes? Se ti vías algo que ao mellor non cadraba moi ben, que a idea que ti levabas con respecto ao tema, estaban abertos totalmente ao cambio de poder modificar algunha cousiña, sabes? Entonces eso era guai para nós, porque, claro, eles tiñan unha idea do tema que ti lle mandas e nós temos unha idea do tema que nos facemos e da historia que para nós. E ao final, cadrar eso foi super fácil e ao final eu penso que quedou un vídeo moi, moi, moi bonito e moi guai, sí. E canto dicíades que vos levou gravalo? Un día ou menos? No, chegamos ao Dolmen a 6 da tarde, non? 6 ou 7, estivemos hasta as 12:30. Sí, de 7 a 12:30 da noite, por aí. Rematamos despois no Castro. Sí, despois subimos polo monte e tal, estuvemos unhas tomas aí con lume e todo eso no Castro do Borneiro. Sí. E como, quero dicir, bueno, onte ainda saiu o videoclip que, bueno, es como dicía antes, podes ver nas redes da Deputación da Coruña, na súa canal de YouTube, tamén nas redes de Alan Rickman tamén podedes velo nas historias. E saiu publicado onte, hoxe foi a conversa, mañá vai sair tamén outro vídeo aí na canle de Ola Son Mario. Como estades a vivir un pouco pois todo isto destes días e tal? Como estades vendo a recepción do videoclip? Pois moi ben, a ver, é verdade que desde o primer momento que saliu todo un mogollón de peña empezou a publicalo xa, a compartilo nas historias, a xente gustoulle moito. Sí, a xente gostalle. Tamén era o primeiro videoclip así, rollo profesional, que nós subíamos como grupo, entonces nós pensamos que tivo moi boa acollida polas mensaxes que nos chegaron, por toda a xente que estuvo partillando, hoxe pola mañán tamén había mazo xente compartindo o vídeo, e ao final, mola, moi agradecidos. Tamén, a parte do vídeo, pola canción en sí, porque é unha canción favorita de moito do noso público, sí. Sí, no, e a verdade é que xa dunha perspectiva persoal, o resultado que podemos ver no vídeo quedou super chulo, super guai. Eu xa digo, a canción pega perfectamente, non? Co espazo, co monumento e todo iso, e a verdade é que está tendo un resultado moi guai e que, claro, isto xa sabemos como é
as redes sociais que, aínda que sai agora, pero é algo que queda aí e que pode seguir tendo visibilidade, non máis adiante. Sí, eso, bueno. E logo tamén, bueno, falando un poquinho máis entrando xa no final deste proxecto que busca, como decía, ligar o patrimonio material en material, non? Tamén busca poñer en valor, visibilizar, mostrar as bandas en música en galego. Entón, eu quería preguntarvos pois un poquinho como vedes o panorama musical galego. A ver, eu penso que cada vez están máis grupos que se están generando, cada vez hai máis música en gallego e a min pareceme a hostia, a verdad. É máis que debería haber, é máis mulleres tamén, sí, é de todos os estilos. Sí, en Galicia hai grupos vos en todos os estilos, o problema é que non teñen moitas oportunidades de salir. Claro. Pero tú buscas en calquera estilo que queiras e tes grupos vos. Eu penso que tamén están aparecendo cada vez máis grupos así en gallego nos festivales que son de por aquí, sabes? Se lle vai dando un pouco máis de cabida, que tamén fai moitos anos, parece que o de fora sempre é o mellor, e o da casa sempre lle estamos regateando o precio, ou sempre é o mítico que che vai por 2 duros, ou xa nin o chamamos porque non trai xente, porque tal. E ao final eu penso que tamén hai que apoiar un pouquinho a xente da casa e apoiar as bandas de aquí, porque eu creo que hai bandas da leche, sabes? E penso que temos que empezar a valorar un pouquiño o noso, apoiar polo noso, que non se nos quede só nas palabras, que moitas veces pasa eso, sabes? Ai, si, tal, e pois a hora da verdad, sabes? Sempre miramos para outro lado, e penso que eso está cambiando para ben, así que guai. Eu creo que sí, ademais é interesante o que comentei dese innecesario, non? Que os grupos aquí teñan oportunidades, pero non simplemente ser os teloneiros, non que se lles pague sempre pois cos restos, non? Co que sobra, senón e iso non implica non poder ter grupos outros sitios, non? Pero que tamén os grupos aquí teñan espazos para visibilizarse, porque tamén pode ser digamos, tamén a catapulta pois para logo poder ir a espazos máis grandes e incluso sair fora, non quedarse... Unha persona que ten, o sea, un grupo genera un proxecto, ensaya, corre kilómetros, monta a proba, descarga, está facendo un traballo tamén, sabes? Claro. Está claro que non é a base, eu creo que a maioría da xente que facemos isto non o facemos por un traballo, porque eu creo que poucos podemos dicir que vivimos desto, sabes? O faz porque che gusta, pero tamén che gusta que valoren o que ti estás facendo, sabes? Que valoren o que temos aquí en Galicia. E iso penso que tamén é moi importante, porque moitas veces a xente como que o ve como, ai, pero se vas ali unha hora non pasa nada, joder, non é unha hora, sabes? Podemos non. Poucos poden, claro, sí, pero é que... É cuestión de espazos, hai que ver un pouquiño máis alá de unha hora que estás aí arriba facendo festa, que eu tamén a estou disfrutando, nós estamos disfrutando. É un curro que ao mellor estás desde as 5 da tarde hasta as 3 da mañá que chegas a casa, e a xente eso a veces non o ve, sabes? Claro. Eu penso que tamén hai que concienciarse un pouco joder, valorar un pouquiño tanto a xente que fai música como calquer tipo de arte, sabes? Estou me referindo xa a calquer tipo de rama artística, non? Que penso que a veces pues, tamén pasa un pouquiño eso e pareceme que dá moita pena. Entonces, este proxecto, eu creo que por eso en parte nos parece a caña, sabes? Porque está tanto favorecendo o patrimonio como favorecendo as bandas que fomos escollidas, que, joder, super agradecidos de formar parte do proxecto, que se sigan facendo máis cousiñas así, a verdad. Porque, ademais, o que comentabas ti, claro, non é só no momento que estás no escenario, non? Sino que, decir, vostedes un material, digamos, que usades que custa cartos, tedes un proceso de ensaio, non? Que tamén é tempo que se lle dedica, e que eso tamén merece un recoñecemento, e incluso tamén, que comentades por enriba, que eu creo que tamén hai que aspirar a que cada vez máis, non sei como vedes vos, pero cada vez máis bandas e música poidan vivir do seu traballo, non? Que non sexa só algo parte do teu tempo libre, sino que incluso teñades a oportunidade de poder dedicarse profesionalmente a iso. Claro, a ver, eso sería o ideal, eso sería o ideal, sabes? Eu se te digo, eu suelo ter bastantes pés na terra, e sei que eso sería a caña e a todos nos molaría, tamén son conscientes de que hai mogollón de bandas, e que a veces pois é complicado, pero penso que o primeiro polo que tens que facer isto é porque o sintes, porque che mola eso é o que che ten que mover, sabes? E de aí xa a donde chegues. Nós, eu creo que falo en nome de todos, ahora mismo estamos moi contentos, contentísimos cos concertos que estamos tendo, ca xente que está vindo,
as festas que nos pegamos ali, pasámoslo todos de puta madre, tanto aos músicos como a xente, e ao final eso é o que máis nos mola, é o que nos move. Que despois nunca se sabe o que pode pasar, sí, pero primeiro facelo porque se sinte, porque queremos, porque o vivimos realmente, sabes? Eu creo que calquera de nosos catro, eu, por exemplo, non sería capaz de vivir sin cantar. O sea, eu necesito cantar. Eles necesitan tocar, e me cunde cantar para a xente, sabes? Me cunde cantar a xente, gústame compartir iso con eles, e a eles lle gusta tocar para a xente tamén, e que os disfruten. Entonces, eu penso que nese aspecto estamos todos moi agradecidos, porque a verdade é que hasta no ano que foi o tema da pandemia, cando empezaba a resurgir o rollo, nós tuvemos bolos, non paramos ese ano tampouco. Así que nós, pola nosa parte, creo que só podemos dar as gracias, a verdade, polo apoio e por xente que nos volveu a chamar, moi guai. E entrando xa no final, vos vedes unha evolución por unha parte da vosa banda, de que vai, eso, que dices, vai a máis, cada vez hai máis acollida, e vedes que as redes sociais tamén vos están a servir pois como unha ferramenta tamén pois para darse a coñecer un poquinho máis? Ou a día de hoxe siga a ser os escenarios, os festivais, concertos, etcétera, onde máis podes dar a coñecer a banda? A ver, no noso caso temos que dicir que os concertos son moi guais, incluso indo a sitios onde non nos conoce ninguén, sabes, que a veces sempre vas co medo ou tal, a reacción do público é moi guai, sempre se genera un rollo moi guai. Igual, é verdad que nós tamén nas redes sociales igual non estamos dando todo 100% ou véndonos como nos teríamos que mover, sabes? Si, eso sí que o damos nos bolos, pero nas redes estamos aí como un pouco aí involucrándonos. Pero bueno, obviamente, claro que as redes sociales se fan chegar a un número moito maior de personas. Porque xa o tema de compartir, ti compartes isto, tes 500 amigos que ven eso, xa o viron 500 personas, das 500 igual xa entraron a ver o que é, xente que non che conocía de nada, pois te empeza a seguir, sabes? Pasounos de feito o tema do vídeo que subimos onte, sabes? Que ves que a xente se interesa polo grupo, xente que non nos conocía de nada, dalle a seguir, comparte o vídeo, eso é maravilloso. A ver, ao final, todo evoluciona, sabes? Creo que as redes sociales é un bon método para poñernos a todos en contacto e poder conocer, pois, esas cousas que nos gusten, non? E entrando xa, eso, pois, próximos proxectos que teñades, futuros concertos, onde, eso, pois, se alguén das persoas que nos está a ver ou escoitar quere vervos, onde tedes algunha fecha pechada xa? Sí, temos unhas cantas fechas pechadas e supoño que imaginamos que ao final desta semana teremos o cartaz para publicar ou a que ven. En abril tocamos o 21 na Sala Vesta en Madrid, o 30 en Coruña, na Mardi Gras, con Think Inside Me, que son un grupo que ven de Madrid. En maio vamos a Louro e a Valladolid, creo. A Valladolid, sí. En junio temos Zamora. En julio vamos ao Castelo Rock, a Muros, outra vez, que temos moitísimas ganas de ir. Hai algunhas máis que se están barallando, que ainda non están pechadas de todo, pero bueno, por agora temos esas pechadas. Esperamos que caigan. E redes sociais, quen vos queira seguir, onde vos pode seguir, podemos escoitar no Spotify. Podenos escoitemos o segundo proxecto en Spotify, que é de Por Elas, todo o primer CD de Libre Son, que é o primeiro, temos subido na canle de YouTube de Adaran Ridman, e despois podenos seguir en Instagram, en Adaran Ridman, e no Facebook tamén. Sí, no Facebook todas as noticias, os concertos e todo. Pois, nada, eso, animarvos a xente a seguir as súas redes. Acabo de deixar por aquí tamén o enlace novamente para que vexades o videoclip. E nada máis, pola miña parte, nada, por unha parte parabenizarvos polo traballo, xa non só por este videoclip, sino tamén por todo o feito, non? Previamente, agradecervos que estiverades aquí e nada, desexarvos moitísima sorte e eso, que veñan moitísimos concertos nestes meses, non? Moitísimas gracias a vos, a ti pola entrevista, a todo o equipo, ao proxecto e a toda a xentiña que está vendo o vídeo, que está compartindo e que ojalá nos vexamos pronto nun concerto, nos demos un abrazo grande. De verdade, moitas gracias. Pois nada, vémonos, nada, deixo vos marchar, eu vou continuar un minutiño máis, pero como digo, deixo vos marchar, vale? Graciñas. Vale, moitísimas gracias. Chao. Chao.
Vamos a quitar este banner de aquí. Bueno, unha conversa cortiña, pero moi interesante. Está moi guai estes proxectos. Tamén para dar a coñecer, non? Pois bandas que igual non teñen tanta oportunidade, pero que fan un traballo moi guai. Eu creo que este proxecto que impulsou Xuseia está moi ben. E que, como digo, tedes nas nosas redes sociais, nas súas redes sociais, nasa Deputación da Coruña, o enlace para ver o videoclip. E tamén esta conversa vai a quedar subida mañá, hoxe non creo que me dé tempo, pero mañá no YouTube e en formato podcast no iVoox, non? Pero estas conversas non rematan. Esta é a primeira de 6 que vai haber. A vindeira semana vai estar connosco Tecor Societario. Se non me equivoco, que non quero meter a zoca, vou vos dicir, é o martes ás 9, é o martes 28, van a estar aquí connosco. Pero o luns van a presentar o seu videoclip. Entón, nada, eu animo-vos a que o vexades. Nos vamos a publicalo nas nosas redes, pero tamén estarán nas Xuseia, nas Tecor Societario. E nada, novamente agradecidos por estar aquí. Eu sei que hoxe non era a mellor hora, pero xa sabedes que por cuestións moitas veces horarios e compatibilidade ten que ser así, pero, bueno, podedes velo fora do directo. Nada máis, novamente, graciñas, vémonos o vindeiro martes ás 9 con Tecor Societario. Graciñas, chao.